No caso das urxencias hospitalarias, nos registramos, como decía, unha serie de iniciativas a semana pasada, planteando fundamentalmente dúas cousas. En primeiro lugar, a petición de datos, de información. Por qué? Porque nos consideramos que o problema estáse a dar en urxencias, pero non é un problema do servizo de urxencias. É un problema que o único que fai é poñer de relieve unha situación límite que ten a sanidade pública en Galicia. O que nos pretendemos é pedir información sobre cal foi a previsión das xerencias, das áreas sanitarias, da propia Consellería, a dirección da Consellería, cal foi a previsión ante este pico de gripe. Tiñamos algunhas iniciativas máis, que evidentemente eran un pouco máis solapadas, pero creemos que é importante, como é o déficit de atención pediátrica que hai en Galicia. Tiñamos tamén en carteira unha iniciativa xa registrada, que agora vamos a valorar a súa relevancia, que era sobre o copago dos pensionistas. A nosa asistencia é un dereito e, por tanto, dentro dese dereito, que debe ser gratuito, está o tratamento farmacolóxico. E hai que financiarlo a través das aportacións ao Estado e ao sistema, pero non as aportacións directas, porque ademais están afectando, en moitos casos, as persoas con menos capacidade de recursos reais, porque a maior parte dos usuarios dos fármacos son persoas maiores, pensionistas.